En esta semana tan especial aquí en Galicia, co Día das Letras Galegas, queríamos falar dunha iniciativa que xa leva levando anos a cabo o IES de Chapela, en Redondela, que inaugura diferentes murais que teñen que ver, ademais, coa cultura galega. En este caso, recentemente, se inauguraba a semana pasada o último que fixeron, dedicado á poeta Yolanda Castaño, que estivo precisamente visitando as instalacións do Instituto para a inauguración deste mural. Unha iniciativa que forma parte do equipo de dinamización da lingua galega do IES, e queríamos saudar o seu coordinador, Aldán Santamaría. Que tal? Moi boa tarde. Hola, que tal? Boa tarde. Porque, se non me equivoco, tedes de Rosalía de Castro, de Castelao, de Celso Emilio Ferreiro, de Xela Arias. Algún me queda máis, pero cantos murais tedes agora mesmo xa nas paredes do Instituto? Pois, ademais dos que dixeches, temos dos 4 trovadores medievais que dedicamos tamén un ano, ocupando precisamente as 4 columnas do patio cuberto, Almendiño, Martín Codas, Xoán de Cangas e Afonso X Sabio, e despois dedicamoslle un a Sesé Mateo tamén, e outro que ten que ver coas mulleres poema que levan o peso do mundo na cabeza, de Manuel Rivas. Estes eran os que tiñamos ata agora, e desde o mércores pasado temos un novo mural dedicado a Yolanda Castaño. Como é o proceso de elección de o que se vai a dedicar cada mural? Que non sei se isto é unha cousa que facedes unha cada ano. O equipo de dinamización divídese en grupos de traballo. Entón, cada curso anuncianse diferentes grupos de traballo. Un deles é o de elaborar murais. É unha convocatoria aberta a profesorado e alumnado, e un pouco coas ideas que hai cada ano, pois vaise facendo. O primeiro fora de Rosalía, porque a Fundación Rosalía promovía que se fixeran murais de Rosalía no ano 14, e a raíz daí é como, bueno, pois parece que nos gustou a idea, pois agora mesmo temos un auténtico paseo de murais, e agora pois decidimos, pensamos que como lle deran o Premio Nacional de Poesía a Yolanda Castaño no ano 2023 polo poemario Materia, pois que era boa idea que este grupiño de traballo no que hai 4 alumnas e un alumno, outro profe máis eu, o sea, estamos así como 7 persoas, ler o poemario Materia, que era o Premio Nacional de Poesía, escoller un poema, dese poema escoller uns versos, e que eses versos pois fosen o mural. E ao final escollemos un poema que Yolanda Castaño dedica a súa avoa costureira. Yolanda admira a súa avoa porque a través do seu traballo de costureira pois foi quen de independizarse, de acabar unha independencia económica, de alguna maneira empoderarse, non a través do traballo. E os deseños e logo a elaboración a fan os propios alumnos en coordinación cos mestres? Iso foi variado ao longo dos anos. Normalmente, ao principio, o primeiro ano eu tiña moito medo de que o alumnado non fora a dar feito as cousas, e que va, en absoluto, temos alumnas e alumnos que son verdadeiros artistas. Este ano a verdade é que foi un pouco máis complicado. De feito, foi grazas á profesora en prácticas da especialidade de debuxo, María Pereira, que pasou os últimos meses con nós, a que impulsou de maneira definitiva esta idea do mural, non? Porque nós tiñamos o verso, tiñamos a idea, pero nos faltaba ese impulso de facer o deseño. Aproveitamos que veu esta profe en prácticas, recén salida da Facultade de Belas Artes e con moitas ganas de facer cousas, e rapidamente enredámola para que nos fixese unha proposta de deseño. Ese foi o deseño que fixemos, e ademais ela estuvo axudándonos a coordinar todos os traballos de pintura que remataron pois o martes pasado, día antes de que chegase Yolanda Castaño a inaugurar o mural. Como é habitual nestas datas, tedes o Maratón Letras Galegas. Para xente que non o coñeza, contanos como é e cando o celebrades este ano. En Chapela é unha verdadeira tradición, xa foi impulsada polo Instituto. O primeiro foi no ano 97, porque agora estamos xa na 28 edición do Maratón das Letras Galegas. E o maratón non só é a comunidade educativa do Instituto, senón tamén dos colexios adscritos ao Instituto. O sea, é o colexio de Laredo, de Igrexa e de Angorén, de Alexandre Bóveda, pois son os 3 coles que tamén participan con nós unha mañá ao redor das letras galegas. O que facemos é deporte, correr, pero tamén como unha actitude reivindicativa de reivindicar o uso da lingua galega, non? Este ano estaba previsto que fora este xoves, día 16, pero xusto esta mañá tomaron a decisión de adialo pola chuvia, que agora, pues, e finalmente vai ser o día 31. E vai ser abaixo na praia, en Laredo, no peirao de Chapela. Entón aí xuntámonos, xa digo, os 3 colexios e máis o instituto, e facemos diferentes, bueno, hai diferentes tramos según as cidades, non? Aldán Santamaría, coordinador do equipo de dinamización da lingua galega do IES Chapela, moitas grazas por estarse con nós nesta ventana metropolitana, e noraboa tamén por levar adiante este tipo de iniciativas. Un saúdo cordial. Moitas grazas a Ser por interesarse. Vale, un saudiño, grazas.